A Semana Santa deixou uns datos de turismo récords en toda a comarca do Salnés. A mellora da situación sanitaria e o bo tempo invitaron a moitas persoas a aproveitar as vacacións para desplazarse. E sempre que se fala de turismo, o concello máis escollido é o de Sanxenxo. Aquí estamos moi satisfeitos coa Semana Santa porque, tuvemos unha ocupación media nos establecementos de 80%. Ben é certo que os hotéis de máis categoría de 4 estrelas chegaron incluso casi ao 90% e a verdade que moi contentos e moi satisfeitos co arranque de temporada nesta Semana Santa. As cifras foron un éxito para os hotéis, pero dende o Concello de Sanxenxo sinalan que foi unha semana de récord, xa que os índices de consumo da vila, así como a recadación do aparcadoiro do Porto Deportivo, superaron os datos do 2019. Temos máis que o ano 19 un 15% máis de consumo, de basura, de consumo de agua tamén, e, polo tanto, se iso non é un récord, pois entón non sei cal vai a ser o récord, non estamos falando da Semana Santa. Eu sei de moitos locales de Sanxenxo e de Porto Novo que incluso facturaron máis cos mellores días de algún mes de agosto no ano 19, que é moito decir, non? A Semana Santa marca o inicio da campaña alta para o sector turístico. A previsión dos hoteleiros e do Concello de cara ao verán é moi optimista. De todas formas, temos que dicir que xa estamos tendo bastantes reservas para o verán, sobre todo para o mes de agosto. A xente estáse anticipando nas reservas, ainda queda moito por vender, pero a verdade é que estamos notando máis anticipación que o ano pasado. Así como na Semana Santa foi moito, tuvemos moitas reservas previas, pero donde fixemos realmente que a Semana Santa fora boa foron nas reservas de última hora. As boas cifras de turistas non sucederon en Sanxenxo. En outras vilas como Meis, Vilanova, O Grove ou Vilagarcía tamén apuntaban a alta visita de turistas. Uns datos que reflexan a demanda do Salnés como destino turístico. Sanxenxo, é un destino importante turísticamente, pero ao final formamos parte tamén da rede do Salnés e, polo tanto, a xente non solamente ven a Sanxenxo, que, podes hospedar en Sanxenxo, pero tamén se move por os distintos concellos e viceversa. Polo tanto, ao final, o que temos que facer é que a xente veña ao Salnés e que veña a provincia de Pontevedra tamén a Rías Baixas, pero isto, ao final, tamén temos a noso veciño O Grove, que tamén turísticamente tamén é importante, polo tanto, facemos un conxunto, non? Dende o Concello de Sanxenxo tamén sinalan que estas cifras reflexan que Sanxenxo é máis que sol e praia e invitan os turistas a achegarse á vila para gozar de toda a oferta do municipio.